Aínda que a zona de San Cosme permanece pechada, o resto dos bancos marisqueiros de Noia están xa libres de toxina. As analíticas realizadas o domingo por un laboratorio privado confirmaron a tendencia descendente dos niveis, polo que os mariscadores puideron volver esta mañá ao traballo. Atoparon os bancos máis ou menos como hai 15 días, cando a aparición da toxina lles obrigou a parar. Foi bastante ben, berberecho, collémolo, algunha ameixa tamén, en principio ben. Tamén depende da zona en que traballes. Pois como son a zona diferente, que San Cosme está cerrado, e bueno, ben, bastante ben. Según que zonas? Hai zonas boas, hai zonas malas, normal. Precisamente en algunhas zonas, os mariscadores constataron que o recurso comeza a escasear e investiron toda a mañan a cada lotope. Iso, quen chegou a collelo, posto que algúns volvían a terras en os cupos. Costa moito traballo facer o cupo ahora para coller 5 kilos de berberecho, pai nos falta moitísimo tempo, toda a mañan. E, home, notase que anda escaso, o marisco que anda moi escaso. Non traemos, a babosa non a temos. Berberecho si temos o tope, pero así, así. Por diante quedan aínda un par de meses de traballo nos que os mariscadores agardan que o prezo aguante ou mesmo suba, co incremento da demanda de cara á Semana Santa. E quero que nos facía falta, que nos subiran un pouquinho o prezo, porque tamén o prezo non estuvo sendo tan alto tampouco. A ver, que tamén entendo que o marisco non vale como valía. Entendo perfectamente, non? Pero un pouquiño, sabes? E bueno, a ver agora que está para vir a Semana Santa, a ver se aí nos influyen un pouquiño os precios, nos suben un pouquiño.